Somadron é unha produtora especializada na creación de documentais para televisión, enfocada ao mercado internacional, con títulos emitidos en televisións e plataformas de todo o mundo, como Netflix, MetaTV, Televisión Española, France TV e moitos outros. Na actualidade estamos desenvolvendo a nosa produción máis ambiciosa ata a data, Destino Próxima Centauri, que é unha coproducción coa canle pública francesa France TV e Televisión Española, e que verá a luz no vindeiro ano 2027. A obtención do Premio PEL foi un recoñecemento e un impulso á nosa empresa ao permitirnos avanzar en liñas estratégicas como explorar novos mercados, como o Digital Content de Londres, ou incluso novos territorios, como co World Congress of Science en Brasil. Queremos animar sen ningún tipo de dúbidas as empresas da provincia da Coruña a participar neste premio, porque o recoñecemento e a proxección e visibilidade que achega é moi importante e, ademais, é unha importante cuantía que permite que esas iniciativas que as empresas queren poñer en marcha pois se podan avanzar e non teñan que esperar a un momento máis axeitado.